agasallos debaixo da árbore de Nadal, nin mazapáns, nin tan sequera unha fermosa estampa nevada. Seguro que o que todos queremos nestas datas é amor, como di a canción. E tamén saúde, traballo, bo tempo, un teléfono intelixente. A mala noticia é que non podemos cumprir ningún deses desexos. A boa é que se queres pasar unhas datas entretidas, cheas de humor, boa música, maxia e sorpresas, na televisión de Galicia somos especialistas en facer realidade o Nadal que imaginas. E para iso contamos con Mucha e Nucha, esas mulleres que sempre nos fan rir, as profesionais do cachondeo, as máis paveras, vamos. Para os que creen que a risa é o mellor remedio contra os malos tempos, ofrecémoslles un soño de Nadal con Mucha e Nucha. Ola, que tal? Moi boas, benvidos á grabación da promo do especial de Nadal de Nucha e Muchas, cantarías de Ardebullo. Un soño de Nadal. Estamos aquí na grabación de Un soño de Nadal, que é un especial de Mucha e Nucha para estas navidades e para este Nadal. Hai turrón, champán e especial de Nucha e Nucha. Ves a miña irmán como está bailando como unha jojó para poñer os gallejos a 100, para que vexan o especial este de Nadal, porque vai ser unha cousa que lle vai cambiar a vida a moita xente. Si hai algún interesado, el teléfono é 6602-4328. Preguntar por Nucha. Bueno, pois aquí está pasando que están facendo un vídeo de con un fondo verde, que foi un fondo que dijimos nós que queda moi bonito, porque viste con todo verde vai moi ben co rojo, por exemplo, co azul. Entonces aquí estamos. E bueno, e nada, iso despois poñenlle neve, pero iso xa ven despois, que chegou tarde este ano. E nada, e dicirvos que feliz Navidad e que próspero 2012. You've indicated your interest. I'm educated in sex, yes, and now I want it bad, I love game, hold me and love me, just wanna touch you for a minute, baby. Como non só de soños vive o home, e ademais de alimentar o espírito, hai de quedar de comer o corpo, especialmente destas datas, os larpeiros, lambóns e papóns máis grandes desta casa, enténdase por eles Benigno, Tomás e compañía, están a preparar uns menús navideños para demostrar que hai vida máis aló do bacallao con coliflor, para os que pensan que as penas con pan son menos un Nadal de larpeiros. Ande, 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 esa panxoliña, que se ferve a potalo na cociña. Como se nota que os larpeiros están de festa? Andan xa preparados para saborear grandes aventuras no medio do mar. A miña primeira centola. E tamén terra adentro. Vai, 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 vai. Haberá momentos duros como o turrón. Sempre hai algo que facer nos barcos, macho. E outros brillantes como estrelas. Carmen, esto está espectacular, ¿eh? Maravillas que parecen traídas por Papá Noel e pratos dignos dos Reis Magos. Mira, que color ten isto. E como sempre, todo estará a punto. O menú, as panxoliñas, a alegría. Ole! Para que na mesa dos larpeiros gocemos xuntos e digamos moitas veces felices festas, lambonciños. Para que este Nadal sexa moi musical, temos preparados 2 programas cheos de enerxía. En Isto si que é muiñada acompañaremos os 4 coros tradicionais galegos e o grupo Treixadura. En A ritmo do Nadal bailaremos as cancións destas datas a ritmo de orquesta. Aí vai un avance. Cantar e tocar aí boa música. Home, eso sí, eso sí. Hombre, se que ademais estades todos aí. O mellor que podemos facer este Nadal é brindar con Treixadura. E ver a Treixadura onde? Na televisión de Galicia. Non vos lo podedes perder. Neste programa especial estará o Real Coro Toxos e Flores, de Ferrol. Pero non estaremos sós, tamén estará de Ruada de Ourense e Cántigas Garimos de Santiago. Hai en Ourense, que a semilla ao mundo enteiro, Reis os hombres de las bodas e bombiño do río.
algo moi grande, nunca visto, nunca. Isto sí que a muiñada van salir os homes e as mulleres máis xeitosas de toda Galicia. Home, isto notase. É o programa dos coros galegos, así que non me falledes, é que aproveite todo o que comades estas festas. Eu son Alicia Longman, pero non vou cantar. Estou aquí para dicirvos que precisamos das vosas voces para este Nadal. Así que, por favor, ides afinando. Esta Alicia ten unhas cousas. Afinados, mira. Afinadísimos que estamos los satélites. Ah, que ben nos está quedando, de verdad. Oye, que a Orquesta Trébol está traballando duro, así que, por favor, non nos faltedes. Parece que pesa, Pois de peso son as sorpresas que nos ten preparada esta noite máxica. Non podía faltar a Orquestra Compostela. Aquí estamos, Galicia, xa nos vedes. A Orquestra Capitol, disfrutando das festas do Nadal. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tomaches boa nota, cantar cos mellores coros e bailar cas mellores orquestas. Non sei vos, pero eu non o perdo por nada do mundo. Tanto dicir que o Nadal é unha época máxica que ao final xa non sabemos o que é real nin o que é mentira. Dúas personaxes de Padre Casares e de Matalobos saíron das súas series e andan percorrendo Galicia para ver como celebramos estas datas. Para eses que non perden un capítulo nin de Matalobos nin de Padre Casares, 5 días de Nadal. Hola, aquí estamos no Soto de Matalobos. Estou aquí con Tacho e agora acabamos de entrar na Sociedade Recreativa porque estamos preparando un especial de Nadal. Xa estaba no Soto de Matalobos, pero amigablemente, Moi amigablemente. Estou intentando convencelo do bo que é o Nadal, porque que non lle gusta. Claro, eu resístome. Eu penso que vou dar feito, de que só xa a base de turróns. Claro, vamos ir por toda Galicia, vamos ir a Ferrol, a Pontevedra, a Lugo. Vai me enseñar cousas maravillosas. Pero claro, eu son un home que se resiste un pouco a todo eso, as festas, a familia, ter a viaxar, a iluminación de Nadal, as panxoliñas. Tranquilos, eu voulle facer unha oferta que non vai poder rexeitar. Teño unha lidia e sei como usala. Chachán. Estamos grabando no hall, estamos grabando no plató dos Matalobos, estamos grabando no comedor onde comemos habitualmente. E é todo un pouco descontrolado. Oxe, en vez de Nadal parece os Santos Inocentes. Estamos todos un pouco cambiados de sitio. Ei, ven para cá. Acá que non temos moito tempo. Entón a xente mírame aquí e di que fai Miñato no despacho de Veloso, cando Miñato non ten que estar. Xa non no despacho de Veloso, senón na serie de Veloso se quera. O que pasa é que xa saben que estamos en Nadal, entón no Nadal sempre se fan cousas especiais. E o especial que se está facendo este ano é que collen a un personaxe de, bueno, a un actor de Matalobos, a un actor de Casares, e os dous van dando unha volta polo Nadal de Galicia. E eu estou aquí pois para botarlles unha man, facerlles unha colaboración pequena e de paso pois a ver se se pode apañar algo. Xa ímos a medias. Ven, ahora sigue ali, sigue ali, sigue ali. Juan Pardo foi o convidado máis habitual nas cenas de Noiteboa dos fogares galegos. E como sabemos que querede repetir, este ano cumpliremos o voso desexo. Juan Pardo volve á televisión de Galicia polo Nadal, así que ide afinando a gorxa para cantar iso de non me fales, non me fales. E como as cousas ben feitas precisan cariño e dedicación, xa estamos cos ensaios desa noite. Para os amantes das boas cancións, bravo pola música. Bueno, pues aquí estamos nos, no medio dos ensayos para este especial para Juan Pardo. Bravo pola música que se chama. Repasando o guión aínda, porque ainda non o sabemos, pero ímolo saber, daqui a nada. Estamos nos ensayos, tamén estamos a tempo. Bueno, imos a ter moitísimas cousas. O presente e o futuro da música galega. Efectivamente, actuacións de Juan Pardo, cas mellores con Rocío Jurado, Rocío Dúrcal, Mari Trini, va, todas. En secreto, imos ter tamén as fillas de Juan Pardo cantando. Cantando. Cuando nos llamaron, la verdad es que no lo pensamos ni 2 segundos. O sea, para mí es un enorme honor poder aquí compartir con todos estos artistazos pues un momento tan bonito y sobre todo pues eso para mi padre, que creo que, no porque sea su hija, pero creo que se lo merece. Seguídeme porque vamos a tomar un cafeciño antes de entrar. Vedes que estamos todos preparándonos. E bueno, conto vos que
estarei cantando o clásico da canción de Juan Pardo, A Charanga, que bueno, eu creo que é das primeiras veces que... non das primeiras veces, non, que non é a primeira vez que canto cancións de Juan Pardo, porque eu nos concursos cantaba cancións del. Espero que vos guste a miña interpretación e a miña versión da Charanga, así que non vos la perdades. Dime por qué me te has fijado, por qué me te has querido, por qué. Estou sellando por deixar aquí unha jala grandísima e de que dio nombre. Rocío Jurado, É máis? Juan Pardo. Ves? E nós imos facer unha parranda para que xente nas casas ría que se vai tronchar coa risa. Sí. Señora, chama pola vecina e dije, ven ver isto que é unha parranda que fai o Toñita Maloise. Vale. Unha jala especial en honor a él, que é o mellor artista que temos, e hai que presumir del, que son os grandes que temos aquí en Galicia. É orgulloso, verdad? Sí, ahora espero que non se fade ninguén con esta interpretación que vamos a... Porque destrozamos a canción. Destrozar, pero é con cariño, Destrozar pero con cariño. É unha canción que é Por que me ter bicado, que xa parece un corzo ferido. Que somos corzos? Bueno, somos personas humanas. Que nos dera unhas illas e unha sede de auga fresca. Un que había soñar un Nadal ben especial era o noso paisano Cunqueiro. O vello Sinbad, personaxe saído da súa imaginación, botará áncoras nas nosas costas. O protagonista desta produción da Galega é Aurelio, un vello mariñeiro de mares reais e imaginarios que prefire que lle chamen Sinbad. Pero que ninguén se equivoque, non ten nada que ver cos 40 ladróns, aínda que cun ábrete sésamo pode abrir as portas da nosa fantasía. Os mundos propios dos soños e da imaginación non teñen segredos para el. Na Galega, propoñémosles que se embarquen ao país dos soños nunha nave gobernada por Sinbad. Para os que dormen para soñar e soñan que están expertos, Sinbad. Viaxarás a unha desas estrelas. Non descarto ninguna posibilidade. E chegou o momento de levar o traxe á tintorería e de mercar algún complemento, para que o vestido negro non parezca o mesmo todos os fins de ano. Achegámonos a noite máis tola do ano e na televisión de Galicia xa puxemos a traballar o mestre de cerimonias máis elegante, o Galloso. Nesta ocasión, pero que moi ben acompañado, como é habitual nel, por outra banda. Para os máis festeiros, eses que non entenden unha noite de troula sen ver sair o sol dun ano novo, xa lles estamos preparando a festa de Noitevella. Iso sí, non se me atraguen coas uvas, Ides pasar agora a parte de atrás de un programa de televisión super especial como este para ver como preparamos, con que gañas e con que forza preparamos algo que sexa divertido, alegre, en fin, algo que despide un ano e recibe outro. Pasade, está de nosa casa. Bueno, pilladesme aquí no camerino, estamos preparando todo para esa gran gala do fin de ano, que vou a ser eu copresentadora con Galloso. Estou aquí ultimando co guión, preparándome un pouco os vestidos, zapatos e con estas cosas que temos que facer para poñernos guapos. Vai estar Xosé Manuel Piñeiro, Prato Roja, e moitos máis que non vos vou decir porque senón non ten gracia. Bueno, nada chicos, estamos aquí en los ensayos de la gala de fin de año. Voy a cantar 3 canciones, ya está más o menos todo preparado. Estamos listos para empezar, solo quiero desearos antes felices fiestas, feliz año a todos, que lo paséis muy bien y que tengáis mucha salud y disfrutéis de los vuestros. Un beso para todos. Estamos aquí ensayando el programa de fin de año de televisión gallega. Voy a cantar 2 temas, Que llueva y Mi gente, que levante las manos que se quiera salvar. Porque estar despidiendo el año aquí en Galicia, yo pienso que es algo muy bueno para todos, por alegría, por salud y por trabajo. Así que, ¡mua!, de chocolate. Mira, os últimos ensayos xa, está o público xa aí dentro borracho, perdido. No, borracho no. Bueno, sí, para que nos vamos a engañar, está borracho. Xa estamos acabando, por favor. Tedes que ver isto é increíble. En directo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vaya programación de Nadal que temos preparada, verdade? De todos os xeitos, seguro que aínda hai algún inconformista queixándose de que lle falta algo por aquí, de que lle sobra por alá. A eses,
Só nos queda desexarlles que efectivamente lles toque a lotaría. 3 millones de euros. Aí nós non podemos meter van. O único que podemos facer é retransmitirlle o sorteo. Cumpriremos coa tradición na mañá do día 22 de decembro co ruxe-ruxe dos nenos de San Ildefonso. Así comezará o Nadal na Galega. Este ano estaremos máis pendentes ca nunca dos nosos décimos que veñen cargados con 400.000 euros. Ai, quen nos dera poder contar no telexornal do 22 que choveron millóns en Galicia. O que si lles podemos avanzar é que en breve comeza Escoba, unha nova serie da televisión de Galicia. Ves como non é a mesma? Hola, son Amparo. E o meu número de teléfono é 90 60 90. Ui, non, perdón. Esas son as miñas medidas. Permanezan moi atentos ás súas pantallas, porque as mellores actrices galegas, Tete Delgado, Dorotea Bárcena e Mela Casal, entre outras, son as protagonistas desta comedia. 5 mulleres que se reúnen para xogar a escoba nun centro sociocultural e que barren da súa vida os temas que non lles gustan. A soidade, o medo, a vellez. Eu, para 4 días que imos estar aquí, vounos pasar vendo a escoba. Ter a televisión que ti desexas nunca foi tan doado, porque todo é posible. Todo é posible neste Nadal que imaginas. Ti soña, que o verás na televisión de Galicia.